A Feira da Sidra encheu un ano máis a estrada nunha semana na que a comunidade educativa levou as súas reclamacións ao pleno. Comezamos. Moi boas tardes. Como poden ver, a Feira de Sidra encheu un ano máis a Praza do Concello e tamén a Alameda. Durante a xornada escanciáronse 5.000 litros de sidra procedentes de 25 lagares diferentes. Como novidade, instaláronse puntos de venda de botellas de sidra en unha zona tranquila. Esta última estivo pensada para as persoas que teñen maiores dificultades para poder achegarse á barra. A venda anticipada volveu a funcionar. Mediante este sistema vendéronse a metade dos 4.000 vasos previstos para hoxe. Este ano o Grono de Ouro recaeu en Sagardoán Lurraldea. Moi boas, Leire, que significa ese nome? Sagardoán en Lurraldea significa el territorio de la sidra. Sagardoa es sidra en euskera y la finalidad del den significa de, que sería de la sidra, y Lurraldea significa territorio. Que significa para vos recoller un reconocimiento como este Grono de Ouro? Bueno, pues la verdad es que estamos muy contentas porque al final es, bueno, precisamente reconocer todo el trabajo que llevamos realizando durante muchos años entre mucha gente para mantener y promocionar la cultura de la sidra que tenemos ahí en Euskadi, que la amamos, que es parte de nuestra cultura, de nuestra identidad, y bueno, la verdad es que este tipo de reconocimientos pues nos sirven pues para seguir trabajando y bueno, pues mejorar, ¿no? A sidra vasca ten algo que a diferencia da galega? Bueno, a ver, se parecen bastante, pero es verdad que cada territorio tiene un poco sus propias peculiaridades, ¿no? También en función de las variedades de manzana que utilicemos para hacer la sidra, pues el producto final será diferente, pero bueno, yo al final siempre digo lo mismo, ¿no? Al final la sidra es mucho más que una bebida y eso pasa tanto en Galicia como en el País Vasco, ¿no? Al final forma parte de nuestra forma de ser, de nuestra cultura, de nuestra gastronomía y es lo que nos une, ¿no? Al final nos permite reunirnos y celebrar pues cosas bonitas. Moitas gracias, enhoraboa. Que ricasco. Por la mañá estiveron a conselleira do Medio Rural, María José Gómez, e o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos. A noite antes estreouse o festival Son do Lagar, no que estiveron referentes da nova música galega. De seguido, entrevistamos a tres das rapazas que participaron na elaboración da exposición sobre os torneiros de berres do Luís Manuel García Barros. Pero antes, a estatua das Rapaz Bestas de Vilaverde vai ser trasladadas a Bucedo por petición da Asociación Rapaz Bestas. Ana Pontón pide dende Martínez Otero apostar polo contract. 52 persoas accederon en 2025 ao programa do Concello para deixar de fumar. O Sampaio contará con 5 ofertas deportivas, tanto de fútbol sala como de ciclismo, baloncesto e tenis. Xa se pode consultar a listaxe de admitidos no campus deportivo de verán. O Pleno aprobou pedir unha moratoria do acordo do Inserso para seguir prestando axuda. Pero sen lugar a dúbidas a imaxe do Pleno foi esta. Unha nai, en representación de toda a comunidade educativa, detallou os problemas tanto de persoal como de infraestructuras e distribución do alumnado que teñen os 9 centros públicos da Estrada. Aprobouse unha moción para pedir melloras tanto de persoal como de infraestructuras no Luís Manuel García Barros. No Pleno estiveron presentes mestras e proxenitores de toda a comunidade educativa. Nas vindeiras semanas cifrarán o número de docentes e especialistas necesarios para ofrecer unha educación de calidade. Comezou un obradoiro de emprego forestal. Participan 20 persoas e farán actuacións en 19 parroquias. Trasladamos o treito final deste xornal semanal a Sala a Banca, porque aquí, de este venres, o Luís Manuel García Barros fai unha exposición sobre os torneiros de berres. Moi boas tardes. Contádenos como xurdiu esta exposición. Bueno, pois esta exposición xurdiu a través de un proxecto de unha asignatura que temos no instituto, que é proxectos artísticos. Como foi o proceso? Ás veces moi complicado, pero eu creo que para nós, para todas as persoas as que traballamos neste proceso, que foi moi especial. E para vos, que foi o máis difícil?
O máis difícil, sen duda, foi a elección das fotos, porque tivemos que facer unha edición de fotos de 1000 fotos e finalmente quedámonos con 25 que son as que hai aquí na exposición e foi moi complicado ter que descartar fotos, que hai fotos moi boas, pero que priorizamos a importancia que teñen outras que non son tan bonitas estéticamente. Non sei se me explico. Moitas grazas, moita sorte. A exposición vai estar aberta ata o vindeiro 19 de xuño aquí na Sala A Banca. Nós rematamos xa este xornal semanal. Moitas grazas por estaren aí e vémonos a semana que ven.